Que tal, saúdos? Benvidos a unha nova entrevista cos candidatos á presidencia da Xunta de Galicia nestas eleccións autonómicas. Hoxe, con Pancho Casal, candidato de Marea Galeguista como protagonista. Que tal, benvido? Hola, que tal, como estades? Non optaron por presentarse as primeiras eleccións autonómicas convocadas antes da pandemia. Nestas sí, que mudou neses meses? Bueno, creo que é evidente. Toda a ciudadanía sabe o que mudou, non? Mudou o mundo, cambiamos casi de época, estamos en outra realidade, entón unha forza política, se non está presente nestas eleccións, es que non ten razón de ser. Nestas eleccións decídese o futuro de Galicia, a reconstrucción de Galicia. Entón, nos planteábamos que tiña que haber unha proposta das forzas centradas en Galicia e o quixemos levar a todo o espectro, no, do que eu chamo o mundo do soberanismo, que vai máis alá do nacionalismo. No? Algunas forzas estiveron dispostas, como o Partido Galeguista e Compromiso por Galicia, e outras, pois, como a Nova preferiu ir con os partidos estatais e aí o BNG pois, non quiso entrar en ese debate. Para mí é unha pena porque creo que Galicia necesita unha forza verdadeiramente de amplo espectro, no? E sacar ese concepto que hai de que as propostas soberanistas, por lo concepto que hai do nacionalismo, pues de ser pechado, de ser, digamos, con dificultade de interlocución con toda a ciudadanía, nos queríamos abrilo a unha oferta electoral verdadeiramente ampla e transversal, ¿no? Bueno, aínda así estamos moi satisfeitos e presentamos un proxecto para Galicia que Galicia necesita e que probablemente desde a época de coalición galega pois que non existiu en Galicia, ¿no? Onde se sitúa a Marea Galeguista? Cales son as súas liñas programáticas? Vamos a ver, Marea Galeguista se sitúa na centralidade da política galega, pensando desde Galicia. O sea, o asunto diferencial fundamental é que nós non imos ter as manos atadas con ninguén. O sea, vimos outro día no debate e vimos a lo largo da campaña que asuntos centrais, por exemplo, para o BNG, como era a transferencia da AP9, que nós ademais plantexamos o rescate da AP9, desapareceu. Desde que pactaron con Pedro Sánchez, por eso eu lles chamo o tripartito de Pedro Sánchez, ¿no? Cousas como, por exemplo, o BNG firmou, está negro sobre blanco no pacto con Pedro Sánchez, que calquer transferencia, calquer xestión que se delegara a Cataluña ou ao País Vasco tamén viría para Galicia. Bueno, pois agora o vemos, ¿no? O ingreso mínimo vital o vai xestionar Cataluña, o vai xestionar o País Vasco e Galicia vai seguir mirando para Madrid, ¿no? Con respecto ás forzas estatais, Podemos, o Partido Socialista de Galicia, pues fundamentalmente que as decisións as imos a tomar aquí. Con un concepto que nos introducimos, un concepto de amplo espectro que é o que chamamos soberanismo cidadán, que é que os galegos e as galegas podan decidir as cousas que nos afectan. Tivemos, ademais, ao antecedente dos orzamentos do 2019, onde o Partido Socialista e Podemos, verdadeiramente esmagaban a Galicia con un 30% menos dos orzamentos que nos correspondían. Bueno, creo que estas son diferencias suficientes. E despois, a capacidade de diálogo. Queremos falar con todas as galegos e con todos os galegos, sin pedir carné, sin falar de galegos bons e galegos malos, e moito menos do que un candidato dixo unha vez que os que votaban o PP eran ignorantes. Nós non pensamos que os que votan o PP son ignorantes, sino que son persoas que ao mellor votan con toda a boa intención, pero claro, votan a Feijóo e depois Feijóo lles pecha o hospital, ¿no? Por exemplo. As enquisas non lle son moi favorables. Que lle din? Bueno, as enquisas son o que son. As enquisas son crear, digamos, unha dinámica propia, ¿no? As enquisas precisamente queren predecir o que vai pasar, máis que ser, eu creo, verdadeiramente rigurosas. Eu, misturando as enquisas que hai, e sobre todo a do CIS, que é a máis ampla, pois o que se ve é que imos crecendo. Empezamos en un porcentaxe verdadeiramente exiguo, estamos casi 3 veces por encima, por exemplo, na provincia de Pontevedra xa estamos moi por encima do 5%, con lo cual imos ter seguro representación en Pontevedra. Na Coruña estamos a piques, estamos a menos de un punto de ter representación, e en Ourense e Lugo pues, tenemos que seguir traballando coa idea esa pensamos que é unha oferta que hai moitos galegos que están na abstención, que les facemos que teñan claro que esta legislatura vai ser decisiva. Igual que nos 90 cos fondos regionais da Unión Europea se desenvolveu todos estes 30 anos de desenvolvemento en toda España e tamén en Galicia, agora vai ser para os próximos 30 anos. Que pensen nos seus fillos, nos seus netos, porque verdadeiramente nesta legislatura se vai definir o que vai ser a Galicia do futuro e todos temos que participar e nos facemos ese chamamento a xente que está desilusionada. Nos xogamos moito. Hai partidos como BNG ou Galicia en Común que din que o feito de que vostedes se presenten é unha ventaxa para o Partido Popular e para Feijóo. Bueno, eso, falando en galego,
como un bo galego, eso é unha carallada. Eso me lo comentan moitas veces. Por unha parte din que somos irrelevantes. Por outra parte din que Feijóo va a gañar gracias a nós. Oximorón de libro. Decir o mesmo é unha cosa e a contraria na mesma frase, non? Bueno, nós pensamos que é todo o contrario. O tripartito de Pedro Sánchez evidenciou a súa incapacidade de, digamos, de ser unha alternativa, pero es que eles mesmos os ves e están derrotados, e iso non pode ser, non pode ser. Consideramos que é todo o contrario, que nós somos os que podemos de verdade facer que se goberne desde o Parlamento, que non haxa ninguna maioría absoluta, e a Marea Galeguista estará ali, evidentemente apoiando un goberno progresista, pero con moitísimas condicións. E cal é a primeira? Que hai que gobernar con todas e todos os galegos. O sea, hai que ter en conta tamén aos que votan o Partido Popular, debatir con eles, e que o Partido Popular integralo nos consensos, porque os consensos dos próximos anos teñen que abrangar a toda a sociedade para que verdadeiramente sexan para o que eu creo que van ser, que para os próximos 30 anos a reconstrucción de todo o país. ¿No? É unha campaña distinta, o coronavirus transformou un pouco a campaña. Totalmente, pero para nós para ben. O sea, eu non son persoa de meetings, ou dicen outro día, son un político atípico. Bueno, claro, eu dos 42 anos que levo traballando, só 3 me dediquei á política, ¿no? Estos últimos 3. Entón, a mí eso de falar por falar, porque outro día pues, decían, oh, que ben a Ciudadanos, que ben falou, pero dixo algo. Porque eu vin, efectivamente, fala moi ben galego, se expresa moi ben, é periodista, ¿no? Pero que dixo? Que proxecto de Galicia teñen? A mí me gusta falar cos colectivos, cas persoas, e iso que estamos facendo, ¿no? Cada día 3 ou 4 reunións con colectivos, recollendo material para os medios de comunicación, para as nosas propias redes, pero sobre todo, home, eu traballo moito e estudio, durante os 3 anos de Parlamento, creo que foi a vez que máis traballei da miña vida, tamén na que menos cobrei, porque iso a xente non o sabe, que ao final a política en Galicia non é para facerse millonario, pero o que foi moi bo é interlocutar con moita xente, no? E a maneira de interlocutar é non só estudiar, no? Nun despacho, sino estar ca xente e ainda que coñezas as súas problemáticas, as súas anhelos, pero verdadeiramente coñecerlo en directo, e iso que estamos facendo en esta campaña. Hai que traballar moito na movilización do electorado, preocúpalle que haxe unha abstención alta. Sí, porque entendo que siga habendo medo, non? E respeto ao COVID. Eu penso, vamos a ver, a xente ten que mentalizar, se podemos ir a un bar, sin mascarilla incluso, se hai distancia de seguridade, ou con mascarilla é máis dificultoso, se podemos estar na barra dun bar, podemos ir á praia, podemos ir a calquera actividade das normais, como non vamos a poder votar? Eso sí, que evidentemente o Estado e o Goberno da Xunta de Galicia ten que garantir unhas condicións absolutas de seguridade, pero creo que é moi factible, entón hai que animar a xente, porque xa digo, non nos estamos xogando a vida de hoxe ou de mañá, nos estamos xogando a vida dos nosos fillos, dos nosos netos, e o que vai ser este país que tería que ser rico, pero o señor Feijóo, pois en estes 11 últimos anos, nos viño a decir que el fai o que pode en este país que non dá pa máis, non? E cal é a valoración que fai da xestión da Xunta de Galicia na pandemia? Vamos a ver, eu creo que hai que ser moi prudentes en estas cousas. Aquí ninguén o fixo ben e tampouco ninguén o fixo fatal. O sea, quen diga que sabía que o día, yo que sé, 25 de marzo había que recluir a población, hai que ver. Os que despois decían que había que recluir, a finais de marzo decían que non, moitísimos de todos os partidos. Entón, evidentemente, cando Feijóo fala de certezas, falar de certezas en estes momentos é verdadeiramente, vamos, unha brincadeira absoluta. Hai que falar das maiores seguridades posibles, non? Entón, para min, a xestión en Galicia tivo que ver con unha cousa fundamental, o meridiano, e que eu sepa, o meridiano non o inventou o señor Feijóo. Estamos no meridiano de Portugal, próximo de Canarias, cales son as dúas autonomías de España con menor incidencia, Canarias e Galicia, e Portugal, pois ten moitísima menos incidencia que Madrid, que Cataluña, meridiano, o sea, aquí chegou máis tarde o virus e aí xa estábamos recluídos, ese foi, nos estamos encantados, o sea, se o señor Feijóo quere facer como un mérito del, bueno, perfecto, porque non só verdadeiramente o que nos preocupa é que efectivamente morreran menos persoas que en outros lados, que houbera menos incidencia, pero de verdade a xestión do señor Feijóo, porque o vimos onte estivemos en unha residencia de Domusví e vimos o que foi a xestión do señor Feijóo nas residencias de maiores, un desastre absoluto, unha catástrofe. Se comparamos a xestión da Xunta de Galicia ca xestión do Goberno Central, pensa que se hai reforzado, Feijóo, vamos a ver, pandemia?
Evidentemente sí, pero por unha cousa, porque o señor Feijóo é un gran xestor da súa propia imaxe e claro, con os medios públicos totalmente amarrados durante 4 meses. Eu recordo que saía Feijóo, estaba de media entre 10 e 15 minutos cada telexornal e a mí me daban 10 segundos. Eu xa grababa 20 para que non me cortaran, pero ainda así me cortaban. E sendo a forza con maior representación nas anteriores eleccións, que a ele deran 15 minutos e a nos 10 segundos, medido por cronómetro. Claro, así, se me deran a mí 15 minutos diarios, che podo garantir que tiña máis coñecemento e máis proxección, aínda non estando no goberno, no? Eso foi así, entón evidentemente unha ventaxa inabordable. Pero despois, como o fixo? Pois o fixo como poido, coa información que había, que iba cambiando cada 3 días, o sea, pero a mí este é un tema en que non me gusta incidir, porque creo que todo o mundo fixo o que se poido, salvo en algunhas cousas, como por exemplo o caso tremendo dos centros de día e dos centros de maiores, onde verdadeiramente a acción da Xunta de Galicia foi nefasta. E os problemas que hubo na sanidade non eran de agora, os problemas da sanidade en Galicia viñan dos 11 anos de desmontase e de privatización, de deixar que a sanidade privada se puxera de perfil. Aquí non se ingresou a ninguén, eso non pode ser. E eso sí que era responsabilidade de Feijóo e do Consello de Sanidade, non? Fágame un diagnóstico de como está Galicia 4 anos despois. Bueno, eu penso que non van a ser 4 anos, que vai ser máis o prazo, non? Pero vamos, evidentemente temos que falar dunha legislatura. Mira, eu traballei ao principio da miña carreira de enxeñeiro en unha empresa que tiña sede en Bretaña, non? Fai 40 anos, é un pouco maior. Bueno, pois me decían que 10 anos antes Bretaña tiña un nivel de vida parecido de Galicia. En este momento Bretaña é unha das rexións máis ricas de Europa. A base de que? A base dos valores propios, non a base de inventos, de drones ou de historias. Non. Que tenemos? Pois eso, poñamos en valor eso. Temos terra fértil, temos vento, temos auga, temos mar, temos unha das maiores ensambladoras de vehículos de Europa, temos un territorio absolutamente destrozado por unha política forestal inepta, porque eu non digo que non haxa eucaliptos, pero ten que habelos na súa xusta medida. Bueno, pois, poñer en valor a gandería sostible, ecolóxica, poñer en valor os produtos do mar, o I+D dedicado a toda esa actividade, o sea, centrarse, o sea, que pasa? Pois que depois en Bretaña venden o queixo a 30 euros, porque teñen grandes marcas, teñen unha leiteira inmensa, e nós, sendo o maior produtor de España de leite e un dos maiores de Europa, non temos ni unha central leiteira forte como teñen os asturianos, que levan a leite de aquí, eles le ponen a súa marca e a venden un 40% máis cara que nós, non? Cales son os principais problemas que detecta en Galicia? Sí. Home, a base é a educación. Por suposto, o primeiro, evidentemente, e onde hai que meter moitos cartos dos que van a vir da reconstrucción, dos fondos de reconstrucción europeos, é, evidentemente, solucionar totalmente o tema sanidade e dependencia, centros de día, residencias de maiores, todo eso ten que ser público. O sea, os cuidados non poden ser un negocio. E eu, vamos, non tengo nada en contra, faltaría máis, eu fui un empresario moitos anos, non teño nada en contra da iniciativa, verdad, todo o contrario, pero hai negocio de sobra na sociedade, non podemos permitir que o negocio ente nos cuidados. Eso é o primeiro, evidentemente dotar a sanidade como é debido, e despois formación e coñecemento, o sea, educación de alto nivel, porque ademais ca nova normalidade vai haber que ter moitos máis profesores, máis infraestructuras para poder espallar aos nenos nos colexios, e despois coñecemento. O sea, temos unhas universidades fantásticas, do mesmo nivel que as do norte de Portugal. Bueno, por que as do norte de Portugal teñen o triple de patentes anuais que as galegas? Pois porque non hai fondos, a Xunta de Galicia non dota, para que tengas un dato, outro día estuve cos investigadores, de cada 10 postdoctorais, que son persoas, digamos, que xa están na madurez do seu proceso científico, xente que leva 10 anos xa na investigación, bueno, pois só hai contrato para un. 9 ou se dedican a hostelería ou cousas por aí, ou se teñen que marchar. Claro, cando marchan, a mí me parece ben que marchen, pero para voltar. Pero claro, para voltar ten que haber traballo, ten que haber... Entón, o I+D, eso é decisivo, que se duplique. O sea, Galicia está a cola de investimento en I+D máis en España, e non digamos a comparado con Europa. Bueno, temos que chegar inmediatamente como fixo o País Vasco, para que non pensamos que é unha utopía. Non son tantos cartos.
Dos 10.000 millóns que teñen que ir para Galicia, teñen que ir un mínimo de 200, 250 millóns de extraorzamentarios do que xa se inviste para verdadeiramente construir esa Galicia do coñecemento, que é o que despois lle va a dar tecnoloxía aos forestais para facer produtos de moito máis valor engadido que a pasta de papel, patentes ás empresas alimentarias para que, por exemplo, o pulpo se poda conservar en moitas mellores condicións, se poda vender en todo o mundo envasado a vacío. Bueno, que as tecnoloxías e o mesmo na automoción. A automoción vai ser un dos focos de desenvolvemento máis forte. Bueno, tendo unha ensambladora cerca de Ourense, o sea, porque o que temos que pensar que o desenvolvemento de Ourense ten que ser industrial, tamén rural, porque verdadeiramente a gandeiría sostible vai ser un negocio, a sostenibilidade e a soberanía alimentaria en Europa vai ser unha prioridade, se vai investir masivamente en iso. E depois, por suposto, a enerxía. Non pode ser que Ourense sea un dos maiores produtores de enerxía renovable de Europa, eu o coñezo moi ben porque foi un responsable de mantemento de todas as centrais hidráulicas de Fenosa na miña carreira como enxeñeiro, e coñezo moi ben o cidade. Depois, ademais, bueno, traballaba tamén nas de Iberdrola e tal. Bueno, pois non pode ser que en Ourense non haya un desenvolvemento industrial tendo a enerxía ao prezo que se podría ter, porque esas centrais están todas amortizadas e que vai en noso programa, que esas centrais non entren esa enerxía non entre no mercado, sino que se comercialice a prezos tasados, o que se llaman PPAs, os acordos bilaterais. O sea, que las grandes industrias que se podan establecer en Ourense podan establecer contratos directos cos produtores a prezos tasados polo Estado, e isto non é un invento, o acaba de facer Francia, aprobado pola Unión Europea. Que pouco se falou de Europa outro día no debate. Sí, nada, só falei eu. A verdade que sorpréndeme que eu soltei, bueno, dos 140.000 millóns que van a venir para España cando o Partido Popular non nos siga bloqueando en Europa, que a mí eso sí que é antipatriótico, que digan ali, que digan en Europa que lo vamos a seguir gastando, como decía o holandés, en vino e mulleres. Pois non, oímos gastar en coñecemento, en sanidade, en educación. Bueno, pois estos 10.000 millóns que nos solicitamos que veñan para Galicia, que despois ninguén me respostou nada, depois sí que no debate posterior algún moderador dixo que eu era un pouco exagerado, que ele calculaba por poboación, pero claro, non pode ser por poboación porque non é o mesmo, por exemplo, levar internet a todo o rural galego que levarlo a un pobo en Castilla, que tiran unha liña e dan 10.000 servicios. Aquí hai que andar, bueno, pois eso eu calculo que teñe que vir o 7%, 10.000 millóns para España, para Galicia, e despois investirlos axeitadamente, non como se fixo nos 90, todo cemento, ahora ten que ser talento, sostibilidade, enerxías alternativas, e para eso é polo que eu digo que estas eleccións son decisivas e hai que votar e hai que, xa digo, e para conseguir que se goberne desde o Parlamento e que haya un Parlamento que verdadeiramente dirixa o goberno e interlocute con toda a sociedade. Boa falta van facer os cartos, estou pensando, porque outono vai ser... Hombre, evidentemente, eso a xente ten que mentalizarse tamén. O sea, agora estamos como en un impasse, ¿no? Pero verdadeiramente detrás nos ven unha ola de crise moi importante e detrás ven a ola definitiva, que é a ola do cambio climático. Por eso hai que trasladar aos empresarios cos que nós estamos interlocutando tamén en toda esta campaña, os empresarios que pensan no país. Non pode ser que o 70% da enerxía eólica, o sea, es que o señor Feijóo privatizou hasta o vento galego. O 70% da eólica galega está en manos de multinacionais. Eso non pode ser. A eólica ten que estar en manos das cooperativas, de Coren, de Feiraco, e despois o que sobre, comercializarlo a todas as áreas de influencia, para que a xente non teña pobreza enerxética, porque para que poda calentar sus casas a baixo custo, si vai ter o seu monte cheo de... Pero es que agora estas multinaciones están chegando, con permiso do señor Feijóo, en plan oeste americano, poño a estaca, isto é meu, aquí van os muiños e ali non queda nada, na fase de construción un pouquiño, e nada máis. Entón, xa digo, é un momento decisivo e hai que, e ademais, bueno, a verdade estou contento porque despois de decir que isto era unha outra, a mí no Parlamento o señor Tellado, secretario xeral do PP, chamábame MacGyver, porque decía que tiña solucións para todo, ¿no? Bueno, pois eu prefiro ir ao Parlamento a dar solucións que a charlar, ¿no? Bueno, pois hoxe Feijóo xa falou dos 10.000 millóns. Agradezolle que me collera a idea e que vaya dentro dese Parlamento plural con o resto de forzas a exixir ao Estado esos 10.000 millóns de euros. Decía vostede que pensa que van a ser decisivos nestas eleccións. Será sinxelo chegar a acordos de goberno despois con outras forzas? Por a nosa parte, sí, pero vamos a poñer moitas condicións. O que non vamos permitir é que sean bloques,
que esta polarización, non somos persoas, para que che fagas unha idea, das 75 persoas que forman a candidatura de a Marea Galeguista, só eu me dediquei a unha vez na miña vida á política profesional, o único, e dediqueime 3 anos de 42 de trayectoria, non? O sea, somos persoas da sociedade e que sabemos, na familia hai xente que pensa de maneiras diferentes, pero cando hai que ter obxectivos claros, esos obxectivos que verdadeiramente van a marcar o futuro desa familia, nos poñemos de acordo. Pois na sociedade galega hai que facer exactamente o mesmo. Evidentemente ten que haber un cambio de goberno, porque se o Partido Popular ten outra maioría absoluta, non vai a contar coa totalidade da cidadanía, pero depois hai que contar tamén co Partido Popular. Perdón, falemos de Ourense. Onde pensa o seu partido que están as potencialidades desta? Hombre, as potencialidades de Ourense. Por que debe apostar a Xunta de Galicia en caso de que teñan responsabilidades de goberno? Pois 4 cousas. Enerxía competitiva, o sea que porque en Galicia vai ter que haber unha gran fábrica de baterías eléctricas para a mobilidade. Pois esa fábrica ten que estar en Ourense, conectada por ferrocarril con Vigo. O sea, que non pode ser que se monte en Portugal, que é o que podría pasar se verdadeiramente o goberno non ten claro unha estrategia, non? Con enerxía competitiva, con chan industrial competitivo. Despois, ca posibilidade de desenvolver ese rural tan rico que ten a provincia de Ourense, pero verdadeiramente con produtos de calidade. Poder ir a voltar ao rural para quedar. Moitísimos xente podríamos traballar desde unha calquera aldea se tiveramos 100 megas na porta. Tecnoloxía en todo o territorio de Ourense, non? Bueno, pois, tendo en conta a terra, o vento, o mar, perdón, aquí mar non, a auga dos embalses, as posibilidades tecnolóxicas, tedes aquí unha escola superior de enxeñería aeronáutica, que era onde eu quería que a miña filla pequena viñera, al final foi a estudiar industriais a Vigo, non? E a máis rematou agora. Bueno, pois rematou agora e ten máis ofertas de Alemania que para quedar aquí, eso non pode ser. Bueno, pois, a partir desa escola de enxeñería hai que desenvolver un polo tecnolóxico de aeronáutica en Ourense e isto non son milongas, isto é factible, sobre todo porque agora sí va a haber cartos e o que non podemos facer é outra vez asfaltar corredoiras, como se fixo nos 90, eso é intolerable e agora, se digo, vai a haber cartas e o que ten que haber é proxecto de país. E o señor Feijóo non ten proxecto de país porque é un goberno de burócratas, persoas que na súa vida tiveron que arriscar persoalmente. Feijóo di que é un gran xestor. Cando arriesgou os seus cartos do seu bolsillo nun negocio? El entrou de novo no Partido Popular e a dedo foron poñendo en diferentes cargos, pero xestor é xestor da súa imaxe, de outras cosas eu aínda teño dúbidas. Como está sendo a campaña para vostede? Como está vivindo? Que sensacións ten? Home, eu son xa pouco maduro, digamos, evidentemente agotador. Estamos 19 horas diarias de aquí para lá, días que empezan saindo de casa a 7 da mañán e chegando a casa ás 12 da noite, depois cear, estou dormindo 4 ou 5 horas, é duro, pero é super satisfactorio. Xa o facía cando era diputado no Parlamento, el estar... A máis a xente agradece moito que lle mires aos ollos, que falen, que vean que somos xente que falamos igual que eles, que non vimos a dar meeting ningún, que aceptamos que hai cosas boas nos outros partidos, que aceptamos que hai cosas boas en as outras ideoloxías. O sea, que verdadeiramente actuamos como actuamos na nosa vida real, que xa digo, temos médicos, enfermeiras, metalúrxicos, traballadores de Alcoa na nosa candidatura. Hai de todo, hai mariñeiros, hai bateeiros, bueno, pois iso que nos permite entender a toda a ciudadanía e agora o estamos vertendo na campaña, non? Xa digo, agotador, pero, vamos, totalmente satisfactorio tamén por trasladar este mensaxe. Todos aqueles países que teñen un partido centrado no país e transversal son os que medran, e o podemos ver no País Vasco, por exemplo, é un exemplo fantástico. Se atreve a darme un resultado do que pasará o 12 de suyo? Sí, eu teño esa miña porra. A miña porra é que o Partido Popular vai sacar 37 diputados, o tripartito de Sánchez vai sacar 34 e nós imos sacar 4. Haberá un goberno de progreso, pero condicionado, xa digo, a contar con toda a ciudadanía de Galicia. Igual co resto de candidatos, perdón, igual co resto de candidatos voulle dar un minutiño para que se dirixa aos ourensáns e lle diga o que lle quere decir. Bueno, pois moitas grazas por permitirme estar en contacto con vos. A Marea Galeguista é unha coalición entre Marea, Partido Galeguista e Compromiso por Galicia absolutamente transversal. Si queremos falar con toda a sociedade, o primeiro é poder falar nos mesmos na oferta electoral, non? Consideramos que Ourense podería ser verdadeiramente
rica, e Ourense é a provincia máis olvidada por señor Feijóo, probablemente porque Feijóo non goberna para desenvolver Galicia, goberna para controlar Galicia, e claro, como Ourense o controla pouco, xa se viu nas municipais, en outras facetas da política ouresana, pois entón véngase e a deixa afastada, a deixa olvidada. Non pode ser a situación da montaña de Lugo, outro día estiven por Tribes, non hai cobertura en ningún lado, verdadeiramente Ourense ten futuro, os ourensanos se lo teñen que creer e teñen que exixir ao goberno que sexa que dos 10.000 millóns que vean a vir para Galicia, unha parte moi importante veña para as provincias do interior, que é Ourense, e para Lugo. Non pode haber esta diferencia entre o eixo atlántico e as provincias do interior, e lo digo en serio a pesar de vivir na Coruña. Por qué? Porque verdadeiramente vexo que as posibilidades de un territorio como ten Ourense, enerxía, vento, terra fértil, daría cooperativas potentísimas. Si verdadeiramente controlaran toda a economía por eles mismos, verdadeiramente Ourense sería un país, unha terra, unha provincia con moitísimo futuro que podría colaborar verdadeiramente a que Galicia dentro de 20 anos será tamén, como falaba antes de Bretaña, un país moi rico. Pois, Pancho Casal, moitísimas gracias por compartir estes minutos con nos aquí en Telemiño. Moitas grazas a vos. A vostedes, moitas gracias pola atención prestada. Saúdos.